Segredos do arquivo. Hoxe asistiremos a unha boda celebrada a finais do século XVI. Don Fernando e dona Isabel, pola gracia de Deus, rei e reina de Castela, de León, de Aragón, de Sicilia, de Toledo, de Valencia, de Galicia, dos Algarves. A vós, don Diego López de Haro, o noso gobernador en Galicia, e a todas as xustizas do reino, sabede que estamos informados de que moitos nobres, cabaleiros, fidalgos, escudeiros e labradores ricos fan grandes festas para celebrar bodas, bautizos e primeiras misas, que obrigan aos seus veciños a acudir con custosos agasallos, so pena de graves danos. Así que, para evitar tales abusos, ordenamos que se impida a celebración de bodas con moitos asistentes, pois tales celebracións obrigan a moitos gastos aos que as celebran e aos que acuden, porque os invitados atemorizados deben facer grandes agasallos, que non duren máis dun día e que só poidan asistir os parentes máis achegados, como moito 6 persoas que regalen o que queiran ou poidan. Quen non cumpra esta lei será condenado a ser desterrado do reino de Galicia por 2 anos e impoñeráselle unha multa de 10.000 maravedís. A metade entregarase ás nosas arcas reais e a outra metade á xustiza do lugar. En agosto de 1582, Jácome da Graña, veciño de San Mamede de Pousada, en Sobrado, saíu da súa parroquia cuns 6 familiares. Ían da cabalo a buscar a que sería a súa muller, a próxima parroquia de San Vicenzo de Curtis, en Vilasantar, a uns 12 kilómetros de distancia. Na igrexa tomou por esposa a María Rodríguez e, acabado o acto relixioso, trasladáronse á casa da noiva, onde, segundo o costume, o pai entregoulla formalmente. Alí reuníronse os familiares dos noivos, ata unhas 20 persoas, segundo as testemuñas, e todos foron convidados a sentar, a comer e beber conforme chegaban. Mataron unha vaca e un boi para celebralo, e cantaron e bailaron. Ao terceiro día da boda, a nova esposa recibiu na casa as mulleres casadas da familia, nais, irmás e cuñadas dos noivos. Todas elas acudiron para poñerlle a nova esposa panos e tocas que mostrasen o seu novo estatus. Esta festa chegou a oídos do xuíz do Couto de Pousada, Paio Varela de Novoa, sabedor da Real Provisión do 14 de outubro de 1493, e sobre todo do apartado que indicaba que 5.000 maravedís serían para a xustiza que a fixese cumprir. Así que, sen dubidalo, procesa e condena a Jácome, presentando testemuñas de oídas, que aseguraban que reunira demasiada xente o día da súa boda. Jácome deféndese, dicindo que todos os invitados son familiares e que non aceptou ningún agasallo nin diñeiro. Pero o xuíz ignora as protestas do mozo e condénao, ademais, a prisión. Jácome decide entón apelar á Real Audiencia de Galicia, ante o que el considera un abuso de poder por parte do xuíz. E, en efecto, así é. A audiencia manda repetir o xuízo e escoitar de novo as testemuñas. A súa conclusión é a absolución e posta en liberdade de Jácome e a revogación da sentenza do xuíz do Couto. Pero ninguén indemnizará a nova parella, sobre todo a él, polos meses pasados en prisión. Este expediente chegou ata os nosos días
conservado no fondo da Real Audiencia de Galicia, coa sinatura 2833-72.